Moi boa tarde. Procedemos á celebración do pleno ordinario do mes de novembro, co primeiro punto da orde do día, a aprobación da acta da sesión anterior. Algúna alegación en relación ca acta? Pois procedemos logo á votación. Votos a favor? Punto número 2. Aprobación inicial se procede do expediente para a contratación do servizo para a xestión da Escola Infantil Municipal 03 anos do Concello de Meis, expediente 1139/2025. Mayores e Benestar Animal, celebrado o 17 de novembro de 2025, esta alcaldía eleva ao pleno a seguinte proposta de acordo. Primeiro, aprobar o expediente de contratación do Servicio Escola Infantil Municipal de 0 a 3 anos do Concello de Meis mediante procedemento aberto con pluralidade de criterios de adxudicación, cun orzamento base de licitación de 459.686,78 euros, duración inicial de 2 anos, con posibilidade de prórrogas de 1 ano cada unha. O presente contrato administrativo de servicios está exento do IBE, en virtude do establecido no artigo 21 noveno da Lei 37/1992 do 28 de decembro do Imposto sobre o Valor Engadido. Segundo, aprobar o prego de cláusulas administrativas particulares con seus anexos ou de prescricións técnicas que serven de base a esta licitación e rexen as relacións entre as partes do contrato. Terceiro, autorizar a tramitación anticipada do gasto de carácter plurianual por importe de 459.686,78 euros correspondente á prestación do servicio obxecto de contratación, asumindo o compromiso de establecer anualmente e respecto dos exercicios que resulten afectados durante a execución do contrato adecuada consignación orzamentaria para facer fronte ás obrigacións económicas que se deriven do presente contrato, con cargo á aplicación correspondente do orzamento municipal, quedando a adxudicación do contrato sometida a condición suspensiva de existencia de crédito adecuado e suficiente para financiar as obrigacións derivadas do mesmo no exercicio correspondiente e de conformidade co seguinte reparto previsto de anualidades. A aplicación orzamentaria é a 2026-3231/22712 e para o ano 2026 prevense 191.536,15 euros. Na mesma aplicación para o ano 2027 prevense 229.843,38 euros e para o ano 2028 na mesma aplicación prevense 38.307,25. Cuarto, designar responsable do contrato a concelleira de Servicios Sociais. Quinto, declarar a apertura do procedimento de adxudicación que se efectuará por procedimento aberto conforme ao previsto no artigo 156 da Lei de Contratos do Sector Público. O anuncio de licitación do contrato publicarase no Diario Oficial da Unión Europea e no perfil do contratante deste Concello aloxado na plataforma de contratación do sector público, por tratarse dun contrato suxeito á regulación armonizada. O prazo para que calquera persona física ou xurídica que reúna os requisitos de capacidade e solvencia exixidos no prego de cláusulas administrativas particulares poida presentar unha proposición será de 30 días naturais, os que se lle engadirá un día hábil, contados dende a data de envío do anuncio de licitación á Oficina de Publicacións da Unión Europea, conforme ao establecido no artigo 156.3, letra C, da Lei de Contratos do Sector Público, ao contemplar o devandito prego a presentación de ofertas por medios electrónicos. Sexto, publicar no citado perfil do contratante de conformidade co artículo 63 en relación co 116 da Lei de Contratos do Sector Público a seguinte documentación. Xustificación da necesidade do contrato, informe de insuficiencia de medios e non división en lotes, prego de cláusulas administrativas particulares e prego de prescricións técnicas, acordo de aprobación do expediente. Sétimo, delegar as facultades que corresponden ao Pleno como órgano de contratación a señora alcaldesa dona Marta Giraldez Barral para a contratación do Servicio Escola Infantil Municipal 0 a 3 anos do Concello de Meis, investíndolle de cantas atribucións foren necesarias para iso. E oitavo, publicar no Boletín Oficial da Provincia de Pontevedra o acordo de delegación de facultades do órgano de contratación de conformidade co preceptuado no artículo 51.1 do Real Decreto 2568/1986 do 28 de novembro, polo que se aproba o Regulamento de Organización, Funcionamento e Réximen Xurídico das Entidades Locales sen persuicio da súa efectividade dende o día seguinte á súa adopción. Algúna intervención en relación con este punto? Algúna intervención ao BNG? Na comisión que tivemos, votamos, nos abstivemos. En esta vamos a votar a favor, despois da reunión que tivo o BNG,
porque consideramos que tanto a Escola Infantil como o SAF, el Servicio de Axuda ao Fogar, están infradotados económicamente, como xa fixemos unha moción e todo. E creemos que esta é unha forma de apoiar, tal como fixemos cando gobernaba o Partido Popular, cando gobernade vos. O que é o público nos parece tan esencial que nunha cosa que normalmente nos abstemos porque non participamos deles, vamos a votar a favor para incluso atarnos, en caso dun cambio de asunto e todo, a importancia que para nos ten todo o que é o público e, sobre todo, a infradotación económica, porque a este Concello costa moitísimos cartos algo que ten que prover de unha instancia superior. Pois sí, compartimos totalmente o que dice o BNG e o galla que estos 400, casi 500.000 euros que ten que asumir o Concello, porque son mira que nos ten que asumir, que non é a entidade municipal. Procedemos logo á votación. Votos a favor? Abstencións? Pasamos entonces ao punto número 3. A aprobación se procede do expediente de rectificación do inventario de bens inmóveis, urbanos e rústicos, viais públicos municipais e outros bens, lavadoiros e fontes. Expediente 1979/2018. Procedo a dar Sí. Previo ao dictamen da Comisión de Facenda Especial de Contas, Desenvolvemento Local, Emprego e Persoal celebrado o pasado 17 de novembro de 2025, esta alcaldía propón ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar os informes técnicos elaborados pola empresa redactora da rectificación do inventario, Procate Ingeniería e Medio Ambiente SL, relativos a altas de activos e modificacións. Segundo, aprobar a rectificación anual do inventario municipal de bens e dereitos pertencentes a este municipio relativo ao período citado nos termos que se resumen a continuación. Epígrafes. En primer lugar, fincas urbanas que ascende a 9.494.027,43 euros. Fincas rústicas, 895.821,95. Viais municipais, por importe de 7.492.047,48 e outros bens 49.748 euros, ascendendo o valor total dos bens e dereitos pertencentes a esta corporación na data de confección do presente inventario a cantidade de 17.931.644,86 euros. Tras a rectificación do inventario, procedería a levar a cabo altas por importe de 4.073,89 euros e baixas por importe de menos 5.401,28, sendo o importe das altas e baixas e variacións patrimoniais producidas un total de menos 1.327,99. Terceiro, remitir copia íntegra do mesmo á Administración do Estado e da Comunidade Autónoma. Algúna intervención en relación a este punto? Algúna intervención ao BNG? Procedemos logo á votación. Votos a favor? Abstencións? Pasamos ao seguinte punto. Punto número 4. Aprobación se procede da incoación do expediente de investigación da titularidade do camiño 1C.1.1107 en Rialdonio. Expediente 1360-25. Procedo a darle. Sí. Ben, previo dictamen da Comisión de Facenda Especial de Contas e Desenvolvemento Local, Emprego e Personal celebrado o pasado 17 de novembro de 2025, esta alcaldía propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, elaborar os informes e estudios necesarios para determinar se concorren os orzamentos para o exercicio da potestade investigadora. Segundo, incoar expediente de investigación da titularidade dos seguintes bens ou dereitos. Ben, camiño 1C 1.1107 e solicitar dos rexistros que procedan canto os antecedentes e datos consten relativos ao camiño investigado, incorporándose ao expediente as certificacións que se expidan a este efecto. Terceiro, publicar o acordo de iniciación no Boletín Oficial da Provincia de Pontevedra e, ademais, estar a disposición dos interesados na sede electrónica do Concello. Así mesmo, expor no taboleiro de anuncios do Concello de Meis un exemplar dos devanditos boletíns durante un prazo de 15 días. Así mesmo, cuarto, dar traslado do acordo de iniciación á Administración Xeral do Estado e á da Comunidade Autónoma para que, no seu caso, poidan facer valer os seus dereitos e alegar o procedente. Quinto, notificar aos afectados polo expediente de investigación que resulten coñecidos e identificables. Sexto, abrir trámite de información pública por prazo dun mes contado dende o día seguinte ao que deba darse por terminada a publicación dos anuncios no taboleiro da Corporación.
para que as persoas afectadas polo expediente de investigación podan alegar por escrito canto estimen conveniente ao seu dereito ante a corporación, acompañando todos os documentos en que funden as súas alegacións. Sétimo, finalizado o prazo para presentar alegacións, abrir un período de proba por prazo de 15 días no que serán admisibles os seguintes elementos: os documentos públicos xudiciais, notariais ou administrativos outorgados con arrenxo a dereito, o recoñecemento e ditamen pericial e a declaración de testemunhas. Oitavo, practicadas as probas e valoradas polos servizos da corporación, por de manifesto expediente ás persoas a quen afecta a investigación e houberen comparecido nel para que durante o prazo de 10 días aleguen o que crean conveniente ao seu dereito. Algunha intervención en relación con este punto? Algunha intervención obrigada? Procedemos á votación. Votos a favor? Abstencións? Pasamos ao seguinte punto, número 5. A aprobación se procede da incoación de expediente de investigación a titularidade do camiño número 1C.1.463 en Talide, expediente 959. E en previo dictamen da Comisión de Facenda Especial de Contas, Desenvolvemento Local e Emprego e Persoal celebrado o 17 de novembro de 2025, esta alcaldía propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, elaborar os informes e estudios necesarios para determinar se concorren os orzamentos para exercicio da potestade investigadora. Segundo, incoar expediente de investigación da titularidade dos seguintes bens ou dereitos. Ben, camiño 1C.1.463 e solicitar dos rexistros que procedan cantos antecedentes e datos consten relativos ao camiño investigado, incorporándose ao expediente as certificacións que se expidan a este efecto. Terceiro, publicar o acordo de iniciación no Boletín Oficial da provincia de Pontevedra, ademais estará a disposición dos interesados na sede electrónica do Concello. Así mesmo, expor no taboleiro de anuncios do Concello de Meis un exemplar dos devanditos boletíns durante un prazo de 15 días. Cuarto, dar traslado do acordo de iniciación á Administración Xeral do Estado e á da Comunidade Autónoma para que no seu caso poidan facer valer os seus dereitos e alegar o procedente. Quinto, notificar aos afectados polo expediente de investigación que resulten coñecidos e identificables. Sexto, abrir trámite de información pública por un plazo dun mes contado dende o día seguinte ao que deba darse por terminada a publicación dos anuncios no taboleiro da corporación para que as persoas afectadas polo expediente de investigación poidan alegar por escrito canto estimen conveniente o seu dereito ante a corporación, acompañando todos os documentos en que funden as súas alegacións. Sétimo, finalizado o prazo para presentar alegacións, abrir un período de proba por prazo de 15 días no que serán admisibles os seguintes elementos: os documentos públicos xudiciais, notariais ou administrativos outorgados con arrenxo a dereito, o recoñecemento e ditamen pericial, a declaración de testemunhas. Oitavo, practicadas as probas e valoradas polos servizos da corporación, por de manifesto expediente as persoas a quen afecte a investigación e houberen comparecido nel para que durante o prazo de 10 días aleguen o que crean conveniente o seu dereito. Algunha intervención? Algunha intervención? Procedemos logo a votar. Votos a favor? Abstencións? Punto número 6. Dación de conta, período medio de pago, tercer trimestre de 2025. Puxos a dispor dos señores concelleiros o promedio de pago a proveedores trimestral, no que se establece unha ratio de operacións pagadas de 2,03, unha ratio de operacións pendientes de pago de 0,02 e un período medio de pago global a proveedores trimestral de 1,95. Punto número 7. Dación de conta, execución orzamentaria, tercer trimestre de 2025. Púxose tamén a dispor dos señores concelleiros a execución trimestral da liquidación dos orzamentos en canto a ingresos e gastos. Punto número 8. Posta en coñecemento de resolucións da alcaldía. Púxose tamén a dispor dos señores concelleiros a relación de resolucións á alcaldía dictadas dende o último pleno de carácter ordinario. Ben, e pasamos ao punto número 9. Rogos e preguntas. Ten a palabra o PP? Buenas noches. Dos preguntas. Una que tiene que ver con las resoluciones de alcaldía, concretamente con la solicitud que se hace de 500.000 euros a la Diputación para la obra de camino escolar seguro, y ahí se está poniendo que no se tienen los terrenos. Entonces quería saber cómo estaba el proceso, independientemente de que se pida la subvención. Se está reconociendo que aún no están adquiridos los terrenos para poder hacer ese camino, ¿no? Y la segunda pregunta es, creo que tengo entendido que la semana pasada, posiblemente, se reunió con las trabajadoras de la escuela infantil y de una colación un poco de
no solo del concurso, sino de saber cuáles son un poco las quejas que le han trasladado por parte del anterior adjudicatario, lo actual adjudicatario. Vale. Empezo pola segunda. Non pudo haber a reunión por un problema personal meu a semana pasada, vai a ser esta semana, probablemente entre mañán e pasado. Pero, bueno, as queixas se as trasladaron de forma verbal, sin estar ali presencialmente, a través de chamadas telefónicas e fundamentalmente a través da dirección, e, bueno, que se nos dice que bueno, como vai haber como isto se iba a licitar, que están notando que se están aportando menos material, en tanto mobiliario, etcétera, algo que tamén xa lle puxemos en coñecemento da xudicataria. Pero aínda non falei cas traballadoras, pero creo que é iso que me queren poñer de manifesto. E en relación ca primeira das preguntas, o que se pon de manifesto é que, o sea, a obra consiste, non sei se vistedes o proxecto, en que vamos a mellorar a seguridade na calle Alcalde Jorge Casal. Aí os terrenos non se vai a enchear a rúa, o que se vai a mellorar é a zona da entrada do colexio, e sí que temos un convenio asinado cunha propiedade para cedernos non, xa está cedido un terreno. O que iba no convenio é que se eles facían a obra da súa propiedade antes, tiraban eles e demolían unha edificación, e se o Concello fai antes a obra, que vai ser así, me parece, pois será o Concello que na teña que asumir a demolición solamente da obra. Os terrenos xa están cedidos nun convenio que se firmou xa fai máis dun ano e medio ou así. E a outra parte da obra, que é pola parte posterior do colexio, a pista da parcelaria temos xa unha autorización para poder asfaltala e poderla dotar. Non hasta o final da rúa, porque hai un tramo pequeno que é urbano, pero sí hasta a zona ancha que está para facer un acceso, unha rampa de acceso na parte posterior do colexio. Nada máis. Ten a palabra o BNG. Pois, se non hai nada máis que tratar, levantamos a sesión.